rebaixar ata un 80% o consumo enerxético dos nosos fogares é posible. O plan Reacciona 2020 ocúpase delo. Este luns chegou a Lugo a Oficina Técnica Móvil que ofrece información de balde sobre as vantaxes da rehabilitación sostible das vivendas. O que trata é de poñer en valor dúas vertientes. Por un lado, revitalizar un sector fundamental para o Concello de Lugo, para toda a súa provincia, pero para o Concello de Lugo fundamental a construcción de forma directa e aqueles sectores tamén que de forma indirecta se viven e se manteñen do sector da construcción. O bus percorreu unha vintena de concellos lucenses para asesorar os veciños e resolver as súas dúbidas. Donde hai área, que son áreas de rehabilitación integral, pois a xente sí que pregunta, pois eso, preguntas concretas sobre o área. O tipo de axudas que hai, que formas de intervir, tipo de intervención máis axeitado, dependendo do ano de construcción da vivenda, da casa, e despois, fundamentalmente, subvencións. A iniciativa xurdiu dun convenio entre a Deputación e a Asociación Provincial de Empresarios da Construcción. A promoción de obra nova está prácticamente paralizado, o 100% pois é a real oportunidade que teñen as empresas construtores, esa readaptación para o cal se lles deu tamén formación a elas, máis de 7.500 horas de formación a empresas autónomos no sector da construcción, en torno á rehabilitación sostible, en torno á rehabilitación en parámetros de eficiencia enerxética. Promover actuacións integrais en edificios anteriores ao ano 2014, sexa cal sexa o seu uso, é obxectivo do plan. Buscar menos contaminación ambiental, de ser respetuosos con o medio ambiente, algo que debemos de concienciarnos e sensibilizarnos todos, porque é o gran patrimonio que temos o medio ambiente, a natureza, debemos de conservalo, ser quen de mantelo. As actuacións do Reacciona 2020 van dirixidas aos propietarios das vivendas, ás empresas e profesionais a través dos proxectos Reconstrúe e Reenfócate, e a formación dos traballadores do sector co Rehabilítate.